seguindo as estrelas. O seguinte poema vai ser dunha das grandes personalidades de Fisterra, da que falei antes un poquinho así, un bocadiño por riba, que é Alejandro Finisterre, non? Alejandro Finisterre, eu tive a inmensa fortuna de coñecelo, de tratalo moito, sobre todo os últimos anos da súa vida. El estaba xa vivindo en Aranda de Duero, en Zamora, pero viña bastantes veces a Galicia, e cada vez que viña a Santiago, pois quedábamos. E el sempre me dicía, non, con certa tristeza, non, que doía moito pasar a historia ou ser coñecido por algo tan importante como foi inventar o futbolín, non? Calquera día, hostia, pois é un fisterrán que inventou o futbolín, que o futbolín é un xogo de mesa universal, non? Pero el era moito máis que iso. Os que coñecemos a Alejandro Finisterre sabemos que foi un dos grandes intelectuais deste país, non? Sin ningún xénero de dúbidas, editor, poeta, inventor, foi quen descubriu os autores do boom latinoamericano. Se hoxe falamos de Cortázar, de García Márquez, de Juan Rulfo, de Benedetti, todos empezaron publicando na editorial Finisterre, de Alejandro Finisterre. Hai poucos, hai tamén certa información da que eu non teño, digamos, non podo certificar, pero pode ser viable, que tamén sei que tivo un pequeno afer con Frida Kahlo. Eu sabía da amistade que tivo Alejandro con Frida e con Diego Rivera, porque ele viviu moitos anos ali en México, na época na que estaba León Trotsky, ali tamén. Foi unha persona que tivo moita relación, pero parece ser que sei que tamén tiña ese tema. A min eso non me interesa, a verdade, eso é parte do morbo, pero eu quedome co Alejandro Finisterre, poeta. Vou vos ler un poema titulado Ultreia, moi na liña das vanguardas españolas dese tempo, non? Vamos. Xa vedes que en Fisterra hai autores e autoras de moito peso, non é chauvinismo que este facendo aquí nada especial, é a realidade. Alejandro Finisterre é un claro exemplo do que estamos falando. O poema di así: hace ya 5 siglos que el camino de Santiago llegó al Pacífico, y os aseguro que el Atlántico, yo que lo he visto, no puede atravesarse ni en patinete, ni en caballo, ni en biciclo. No medimos en kilómetros, sino en estrellas. Oh campus estelar. Y a las estrellas no las seguimos para llegar al Finisterre de Santiago, las perseguimos. Estáis en el non plus ultra del dios de la cachiporra, yo con Santiago de Chuco en el plus ultra. Estáis en el Santiago y cierra España, yo en el abre España. Ultreia es Usella, de la estrella al Finisterre, del Finisterre a la estrella. Mirad en la Vía Láctea el polvo de mis sandalias, salpicadas nuestras quillas de luceros bogaz marineros. Del Finisterre a la estrella, del Finisterre es el fin en el principio, más allá, más arriba, Ultreia es Usella. E por suposto, seguindo a estela de Alejandro Finisterre, outro Alexandre, neste caso, que é o noso Alexandre Nerium, non? Pseudónimo de Manolo, non? Manolo, o príncipe do castelo de San Carlos, eu agora xa te chamo o señor do castelo, non? Que foi tamén, de alguma maneira, de don Paco Esmorís, non? Nos tempos nos que el tiña proxectado ese gran museo para Fisterra. Escribiu un poema, Manolo ten magníficos poemas, non? De grande calidade literaria. Pero este tómbolo é un poema moi especial. Eu creo que foi dos primeiros poemas que lín de Manolo. Eu casi o vía escribindo os poemas, que viví moito na súa casa, non somos casi irmáns. Ese poema é moi formoso e vou volo ler para que vexades. Un soneto titulado Tómbolo. O poema di así. Está incluído, ademais, este poema nunha antoloxía que publicamos nós a principios dos anos 90 en Espiral Maior, que é a gran editorial de poesía galega, que editou o Concello de Fisterra, que ademais foi pioneiro porque foi o primeiro concello de Galicia en participar nunha editora como esta recollendo a obra dos seus poetas, non? Un mérito moi grande. O poema di así: tómbolo sobre area branquecina, desafiando mar coa túa besta, espido os peitos de muller en festa,
sobre a salgada escuma cristalina. Sin gradura de efémeros solpores, baixo ronseis derrotas de banceiras, ara do mar vertente das ribeiras, onde o sol adormece as súas cores. Promontorium nerium, confín da terra, ausencia das ausencias derradeiras, ensanguentadas rochas hilandeiras, na máis sillada noite de Fisterra. Nave de pedra, de velames rafados polo vento, onde o compás do mar é sufrimento, e a nosa vida é o berce que en ti medra. Imos seguir cun poeta revenido ourensán que anda por aí tomando unha cervexa, como lle dá vergonza, vou non ler igual, vou non ler máis alto aínda para que os coite, porque el dalle vergonza, ele parte tamén da nosa fisterranía, que é Antonio Corval, a quen ademais lle agradecemos o gran labor que está facendo con Xoán e cos demais colaboradores da revista Eló, que tamén é parte da historia de Fisterra, que están ao ritmo que van, sacarán máis números que a revista Ola, non? Eu creo, non sei con cantos vai. A interview xa pasou, pero non sei ahora mesmo se está entre a Ola ou a 10 minutos ou algo deso. O poema de Antonio titúlase Na noite compostelá, coas desculpas por adiantado, por se non o leo tan ben como ele, evidentemente, intentaremos facelo do mellor xeito. O poema leva un pequeno epígrafe, blues, este o festival de música, pois tamén entronca de alguma maneira. Di así: éramos como cans mollados pola chuvia, cruzando rúas escuras na procura dun oso de amargura que roer, e seguía a chover sobre a nosa pelaxe de tristura, manda de cans en ruta, baixo a luz confusa da lúa, atravesando a curvatura da noite compostelá. Pobres cans, os cans en raza baixo a última chuvia da noite, mudas testemunhas, formas e sombras difusas, rastrexando a cidade sen fortuna. Busca, busca, algo irremediable nos empuxa, pouco importa se a noite cae defunta sobre nós, sós como cans mollados pola chuvia. Busca, busca, sen preguntas nin destino certo, percorrendo a cidade húmida e lúcida, cegados e sedentos, baixo a chuvia, na procura do último bar aberto. O seguinte poema vai ser un da miña autoría, excuso casi de lelo porque seino de memoria, pero é un poema que ten xa moitos anos, un poema que escribín a Fisterra, que se titula precisamente A Fisterra, non ten nada en particular, e que di así: este poema escribino, inspireime, non sei se vos ten pasado, de chegar antes de chegar a Fisterra, a curva de Talón, tedes esa vista, ese mirador tan fermoso, é unha das grandes imaxes de Fisterra, e vese efectivamente o Monte do Facho, que parecen os peitos dunha muller, non os seos dunha muller, como que están dormindo todas esas lendas de tradición oral que eu vou poñendo no medio do poema, non? Que é un poema que eu entendo que transmite esa idea, non? E di así: por anagrama leva la senda do erotismo debuxado, no horizonte a imaxe do teu pobo, dous fermosos seos de muller tra los penedos que esconden a verdade de tanta lenda viva. Orca bella, a lenda das lendas esquecidas que dorme no cumio alén onde remata o facho, a de San Guillerme, Arasolis e tantas outras que levan de anagrama a senda do erotismo, dende o cabalo de ouro soterrado en algures ata as máis fecundas lendas do culto a Venus. Din por acá os máis novos, que contan os máis vellos, que levan de anagrama a senda do erotismo. Bueno, vou rematar, creo que vamos ben de tempo, non? Sí, vamos ben de tempo. Pensei que é o mellor que me pasaba, pero ben, vamos ben. Vou rematar cun poema de Don Emerito. Antes Marta mencionou o labor de Don Emerito, de Xeiro Paz Figueroa,
polo entroido fisterrán. Despois lereivos tamén algunha das súas coplas tan enxeñosas, cheas de originalidade. Pero don Emerito escribiu un poema que, ao igual que o do Capitán Traba, creo que é o perfecto corolario para esta intervención. Titúlase La Villa de Finisterre. Este poema é tamén de 1949. Fixadevos como conta don Emerito que era a Fisterra da súa época. Fixadevos o que había en Fisterra nese tempo, porque estes poetas é moi importante recuperalos para coñecer de onde vimos, non? Non se pode construir o futuro descoñecendo o noso pasado. Di así: de la tierra en el confín hay un pueblo marinero, que del mundo es el primero si empezamos por el fin. Le llaman, y con razón, Finisterre, y es sabido que pertenece al partido judicial de Corcubión. Comunica las dos villas una carretera hermosa, con perspectiva preciosa cuajada de maravillas. Esta linda carretera serpentea entre pinares, a la vista de dos mares, el de dentro y el de fuera. Del camino a la mitad hay una bonita aldea, que a cualquiera que la vea le parece una ciudad. Esta aldea es Sardiñeiro, y en ella los caminantes se apean unos instantes para tomar un chanqueiro. Tiene un gran aserradero, comercios de ultramarinos, donde venden buenos vinos del Condado y del Ribeiro, y tiendas de mercería. De ellas la más importante, y no es porque esté delante, es la de Pepe García. Y algunos metros después, sobre el hermoso playal, la fábrica colosal de Cerdeiras Don Andrés, donde manos femeninas, blancas y también morenas, preparan latas rellenas de riquísimas sardinas, que tomarán con deleite el menestral y el magnate, unas veces con tomate, otras veces con aceite. Dejemos este lugar y sigamos caminando, las bellezas admirando de los campos y del mar. Pronto se alcanza la sierra, donde hay tan solo una casa, y después que ésta se pasa se llega al fin de la tierra. Vemos la playa grandiosa llamada La Langosteira, y la de Calafigueira, que aunque es más chica es preciosa. Y ya en la villa al entrar podemos al punto ver que hay chiquillos a barrer, según frase popular. Hay varias ferreterías y comercios de tejidos, 4 bares bien surtidos y otras tantas barberías. Hay fondas, confiterías, y al aire libre o encerrado se encuentran en el poblado 52 fruterías. Tiene calles empedradas de caprichosas maneras, algunas tienen aceras y las hay adoquinadas, como en otras poblaciones hay casas ricas y pobres, unas grandes, otras chicas con ventanas y balcones, y las hay con galería, y hasta las hay con jardín, donde florece el jazmín, la rosa y la peonía. Tiene una plaza cuadrada en donde la gente moza alegremente retoza los días de foliada. Hacia el final de la villa, después de pasar la plaza, nos impresiona la traza de una bonita capilla. En ella a las 11 horas celebran segunda misa, a la que acuden con prisa las chicas madrugadoras. Tiene el pueblo su casino, en el que los caballeros intercambian sus dineros, aunque sin perder el tino. Hay un castillo en ruinas, al pie de cuyas paredes tienden a secar las redes con que pescan las sardinas, y más allá colocados unos bancos de cemento, en los que toman asiento parejas de enamorados, que a la par que las bellezas del mar están contemplando, se transmiten musicando las consabidas ternezas. Dentro de poco tendremos en el castillo citado un museo que allí instalado con orgullo mostraremos. De la villa separado está el templo parroquial, que es de tiempo inmemorial y de mérito probado. Su santo Cristo famoso es por todos venerado, y a sus plantas se ha postrado más de un señor poderoso. Y millares de devotos desde tierras muy lejanas en grandiosas caravanas vienen a cumplir sus votos. Solemnísimas funciones tienen lugar en el templo, que puede servir de ejemplo por cantos y sermones. Y la Semana Mayor la celebra el vecindario con fervor extraordinario y excepcional esplendor. En el domingo siguiente, Pascua de Resurrección, es tanta la animación que aquí no cabe la gente. Para llegar hasta el faro hay un hermoso paseo, incomparable recreo de la vista en día claro, pues se ven en lontananza el Pindo, Carnota, Lira, y si más atrás se mira, los montes Louro y Barbanza.
Nos podemos extasiar contemplando emocionados del camino a los dos lados la grandiosidad del mar. A veces tranquilo, quieto, parece un enorme espejo, otras frunce el entrecejo y nos infunde respeto. Pues se crespa enfurecido por encima del centolo un peñasco que está solo y el pobre muy aburrido. Después de haber contemplado la incomparable belleza con que la naturaleza este paraje ha dotado, puede el faro visitarse y escuchar de la sirena aquel rugido de hiena por el que no hay que asustarse. Y el semáforo también puede verse en un momento, su personal muy atento recibe a todos muy bien. Ya de noche por la plaza veremos en el paseo el grandioso cantoneo de tanta linda rapaza. Las chicas con sus varones pasean cantando a coro, mientras el cine sonoro no comienza las funciones. Descrita queda la villa en todos sus pormenores. Vengan aquí los señores a ver esta maravilla. Mejor que en San Sebastián y más barato que allí. Se pueden bañar aquí y más limpios quedarán. Vengan pues sin vacilar a tomar aquí los baños. No les habrá de pesar, pues a más de disfrutar vivirán muchos más años. Muchas gracias. Bueno, non quería rematar, a pesar de que é un final máis que acaído, non, ao poema de Don Emerito, sen facer mención a esta iniciativa que temos en Fisterra, que é a Biblioteca da Fisterranía, que contamos co apoio do Concello de Fisterra, hoxe representándonos a alcaldesa, o Concelleiro de Cultura, creo que hai tamén concelleiros da oposición, que bueno, que todos apoiaron desde o primeiro momento, que para nós é moi importante porque é unha iniciativa que impulsa e dá a coñecer os valores da cultura, non? E creo que é importante poñer en valor todo isto que estamos hoxe escoitando. O primeiro autor que recuperamos foi Don Paco Esmorís, do que vos falei antes. Esmorís Recamán, ademais de médico, foi un gran estudioso da historia de Fisterra e fixo un libro que vos recomendo, bueno, debería de telo todo o mundo na súa casa, que é O Refranero Fisterrán. O Refranero Fisterrán é un traballo único da paleontoloxía en Galicia. Non existe, non hai ningún concello que teña un traballo así. E publicou na Real Academia Galega en 1959. E antes sabedes que a xente guiábase polos refráns. Hoxe miramos o tempo e meteu Galicia ou calquera cousa e vamos así, pero antes a xente, en función dos refráns, sabía o que tiña que facer. E Don Paco recuperou mil e pico de refráns de Fisterra da comarca, tamén algúns que non son de Fisterra, pero fixadevos en concreto os que falan do noso povo. Fixadevos o que dicía a xente de Fisterra nos anos 20, nos anos 30, hai 100 anos, non foi hai 10 días, hai 100 anos. Berra Arnela, o demo tras ela. A Arnela, sabedes que é unha praia de Fisterra, e aquí ven a dar a idea de que mal tempo, Berra Arnela, o demo tras dela. Berra Langosteira, esta praia que vedes que está ao abrigo. Mollos a eira, bo tempo. É dicir, podías puñer a secar os mollos das colleitas a secar. Berra Mián, auga na man. Berra Mar de Fora, lobos a cova. Fixadevos, Berra Mar de Fora, lobos a cova, Os lobos, cuidado, que non son dos que teñen medo, pero cando ven o mal tempo, a cova, lobos a cova, Berra Mar de Fora. Berra o paio, saco o saio. Berra o rostro, Dios connosco. Cando berra o rostro, que xa vedes que é unha das praias tamén máis salvaxes de Fisterra, das máis fermosas que temos, pois este tipo está todo, ao pasar o carromeiro, ten cuidado o mariñeiro, non? A xente iba ao mar e ao pasar os carromeiros, que fixo, sabedes que os carromeiros son obra de outro gran Fisterrán, que eu non vou a nombrar a todos porque senón parece que fago aquí non sei, aquí algo que non é verdade, pero así que foi Plácido Castro Rivas, que foi o Mancio Ortega da súa época. El foi unha persona moi importante que ao final viviu en Corcubión, pero era fisterrán, e os carromeiros foi el que os fixo para sinalar o tráfico marítimo e evitar pois desgracias cando entraban aquí. E a historia de Corcubión precisamente cambiou gracias a figuras como Plácido Castro e Pepe Miñóns, fundamentalmente. E eu sempre digo, os fisterráns estamos en débeda cos de Corcubión, porque nós temos a dúas das grandes figuras da nosa cultura, Don Paco Esmorís, que estou falando, e Don Emerito, que foron naturais de Corcubión.
pero eles tamén teñen a dous grandes fisterráns moi importantes que foron Plácido Castro, como digo, era cónsul de Gran Bretaña, cónsul de Suecia, de Noruega, e foi o que fixo a carretera, o que, bueno, moitas cousas, non? O castillo de Fisterra era del tamén, que o donou a Don Paco, hoxe da cofradía ou do concello, bueno, é público. Fisterra ten a Plácido Castro, ten o fotógrafo máis importante. Bueno, nós falamos normalmente de Camaño, non? Pero a historia de Corcubión e de Fisterra teñen moito en común, digamos, por este tipo de personajes, non? Outra persoa importante que me gustaría reivindicar aquí é Celia Rivas, non? Celia Rivas non foi escritora, evidentemente, pero foi unha personalidade moi importante, non? Para a historia de Fisterra. Pensade que foi, a xente sabe que Celia pois era unha representante, unha importante representante do sector da pesca, non? Ela compraba, vendía, pero fixo moitas cousas que deixaron pegada no pobo, non? Chegou a ter máis de 200 empregados, casi que é unha barbaridade. Hoxe tenos Ortega, tenos Amancio Ortega ou tiraos Escote na banca, pero ela dedicou toda a súa vida, ela herdou unha empresa familiar. O pai enfermou e claro, naquela as mulleres non podían conducir e Celia tiña 20 anos, entón o pai cando citou as irmáns e todo, que había que facer co negocio, había que coller alguén que pudese levar o camión, as mulleres non podían conducir, necesitaban autorización dos homes para facer calquera xestión. Ela levantou a man e dixo, non, aprendo eu. E foise a examinar e tocoulle un examinador destes jodidos que non mandoulle, abriulle o capó, quitoulle todas as bujías e todo canto había dentro para que non fora capaz de poner o motor en marcha. E ela colleu o coche e puxo e tal, e aprobou, e a partir de aí ela empezou a levar o negocio. Claro, a Celia Rivas coñécese, e hoxe é unha constatación, está demostrado, como a primeira muller de España en ter carné para conducir camións, porque era unha necesidade para a súa empresa. Pero además Celia ten outro punto moi importante, que foi a primeira muller de Europa en participar nun conflito bélico como transportista, porque ela cando foi o golpe militar do 18 de xullo, as autoridades franquistas, claro, iban a expropiar o camión, como facían con todos. Ela, antes de que llevaran o camión, dixo que non, que ela conducía o camión, porque era o seu patrimonio, non quería que ninguén lle levara o camión. Entón ela facía, de alguma maneira, levaba aos soldados as frentes, non, de guerra. Entón, nese xeito, pois, tamén a primeira muller en participar nun conflito bélico. Hoxe, o que era a empresa onde traballou Celia, porque Celia Rivas empezou na casa de Don Paco Esmorís, digamos, a miña avoa Carmen tamén traballou toda a vida con ela. Bueno, temos fotos con congrios que eran o doble de altos que elas, non? Que eran enormes bicharracos, pero elas eran as mulleres, non? As mulleres do país. Este país levantouno as mulleres, fundamentalmente. Os homes emigraban para América, pero quen quedaba ca casa, cos fillos, cas facendas, eran as mulleres. E Celia foi un exemplo de unha muller emprendedora que nun mundo masculino, porque imaginádevos, unha empresa dedicada á venta de peixe, non? A salazón, a venta de peixe fresco. Aproveitaba as viaxes que facía a Coruña ou a Vigo para facer outras compras, non? Aproveitaba, era unha persona moi dilixente. Eu creo que Fisterra débelle a Celia Rivas tamén, igual que, como digo, non, a Don Paco, a Don Emerito, a Ramón Marcote, débelle moito. Eu creo que honra, non? Como decía o poeta cubano José Martí, honra. Entón, Celia Rivas tamén, de Don Emerito, dicirvos só un par de cousas. Eu creo que a gran figura de Don Emerito trascende calquera posicionamento, non é unha cuestión de se cai mellor ou peor. Don Emerito cultivou todo. Don Emerito fixo todo. Nós temos hoxe aquí a Marta al lado, que é o orgullo da fisterranía, unha persoa con éxito no mundo da dramaturxia, do teatro, do cine. Vémola triunfar, non? Enchenos de alegría, de satisfacción. E Don Emerito, nun contexto social con medios moi rutinarios, foi capaz de facer unha escola de teatro afeccionado, foi capaz de facer unha banda de música que estivo casi 50 anos en activo, persoas que nunca viron un instrumento, ensinoulles a tocar. E a banda de Fisterra, que se fundou no ano 24, que se creou no ano 24, durou casi 50 anos.
Eso é un milagre, porque a música, eu non son músico, pero a música require certas avelencias, non? O oído, tal. O teatro igual. El foi capaz de facer todo por Fisterra. As comparsas do carnaval. Ahora vou ler só un par de comparsas pequeniñas, coplas, para que vexades a súa capacidade de enxeño. E claro, don Emerito é que fixo todo. A música, a poesía, como poeta foi brillante, acabamos de recitar o poema del. Tocou todos os paus, non lle quedou nada. A Semana Santa de Fisterra, que está declarada de interese turístico, estamos orgullosos desa celebración. Moita xente de Fisterra, hasta que non sacamos o libro, non sabía que as cancións que se representan na Semana Santa son de don Emerito. Eu creo que esas cousas é importante coñecelas, non? Porque claro, todos sabemos a muerto el Redentor, porque en la cruz, a la víctima pascual, todo eso ten un autor detrás, non? Que eso non naceu do Espírito Santo, non? A pesar de estar na igrexa. Entón, vou recitar só dúas estrofas moi pequeniñas relacionadas co entroido de Fisterra deses anos, de don Emerito. Fixadevos que capacidade creativa. Somos do cabo da vila pequeniños como ratos, o que se meta connosco levará 4 sopapos. Temos unhas barrendeiras de moito pistón, porrón pom pom pom, que estropean un cento de escobas e ás veces atopan algún patacón. E despois que as nosas calles quedan moi ben barridiñas, a facer as súas cousas salen porcos e galiñas. Una chica delgadita, paliducha y pequeñita anda suelta por las noches allá por la Mixirica. Esta chica, que no es fea, la pretendían casar con 60 y tantos hombres, que es un caso singular. Aunque la chica quería y le gustaba el doncel, la boda no se celebra porque no ha querido él. Este tipo de composicións, moitas eran basadas en cousas. Temos a Fina aí, seguramente Fina a don Emerito xo tuvo que coñecer, non? Por cuestión de idade. Claro, don Emerito morreu no 68, pero os seus poemas siguen sendo actuais. Fixadevos como describía as mozas da súa época, fixadevos que talento. Hai algunas que se ponen para sujetar el pelo 25 prendedores sobre poco más o menos, y los ponen por arriba, por delante y por detrás, y con tanto sujetarlo aún les cae el pelo más. Claro, eran as modas, non? O tema dos prendedores, tal. Esas mozas solteras que a América se van es porque allí se casan con más facilidad y dejan este pueblo en donde suele haber muchachos muy formales y algunos pollitos bien, y al cabo de algún tiempo regresan por aquí con el pelo cortado a lo kikirikiki. Claro, viñan cada moda cas modas de América, non? Bueno, eu creo que xa estamos no tempo, porque son e 10, senón, eu non sei, estamos no tempo, verdade? Nada, simplemente volver a reiterar o meu agradecemento á organización por este acto, ademais porque nos brindou a posibilidade de que leven algo de Fisterra, non? Eu creo que a música é moi importante, certamente, pero a literatura, as letras son esa outra parte tamén fundamental, e deso en Fisterra, con toda a humildade, a verdade que parece que temos bastante experiencia. Eso, nada máis, moitísimas gracias a todos, espero que pasasedes un día agradable connosco, que medre o Festival Fisterra Experience. Moitas gracias.